Moi bons días a todos, grazas por acompañarnos hoxe pola mañá nesta rolda de prensa que ten que servir como valoración inicial do que é o novo PSOE, por decirlo dunha maneira resumida. Por que estamos aquí? Porque despois de moito tempo, no día de onte, o Grupo Municipal Socialista tivo acceso por fin ao expediente e estamos en condicións de facer unha primeira valoración despois de que este, como sabedes, fora xa remitido á Xunta fai un mes. Decíamos que insistimos moito durante estes últimos 2 anos que, por decirlo de alguna maneira, se quedou estancado o plan e temos que volver a ese punto por dúas circunstancias. O plan de urbanismo, como sabedes, tivo un cambio de xiro no momento en que Gonzalo Pérez Jácome, no ano 2021, decidiu introducir, vía providencia da alcaldía, unha serie de cambios que alteraban aquel documento inicial que había aprobado provisionalmente o Partido Popular no mandato de Jesús Vázquez e que introducía outra variante máis a ese documento que habería que analizar para a continuidade do trámite. No momento que Gonzalo Pérez Jácome introduciu esos cambios vía providencia da alcaldía, gobernaban neste concello o Partido Popular e Democracia Ourensana. Os cambios, podíamoslo resumir dunha maneira, el resumiunos dunha maneira explícita, pero, trátanse de 6 modificacións, nos consideramos que importantes dentro do novo plan. 2 afectan ás chamadas Torres do Miño, que xa sabedes cales son, e que van no sentido da diminución da edificabilidade que estaba prevista no plan de 2003. Outra modificación que no ámbito de Mariña Mansa era en sentido contrario, aumentar a edificabilidade para ese anunciado e sonado suposto rañaceos que se vai construir en Finca Mariña Mansa. Outra é a modificación do PERI da zona das Caldas, ali no barrio da Ponte, para tamén ese anuncio galáctico do suposto parque acuático termal que vai estar no entorno do antigo matadoiro municipal. E logo había 2 modificacións a maiores, unha na zona de Untes, no perímetro rural, para tamén a construcción dun futuro parque de aventuras e creación de novos espazos verdes e deportivos. E, finalmente, unha alegación que se incorporaba, que a fixo anteriormente a Asociación de Constructores de Ourense, que vai no sentido da recuperación dos vós, dos balcóns e dos espacios exteriores nas vivendas, de acordo co Plan Xeral do 86, que digamos que sería a menos sustancial e a máis coherente de todas, porque eu creo que é un sentir que non só afecta aos responsables da construción, senón que unha demanda en xeral da cidadanía desta cidade. Ben, nese momento no que Gonzalo Pérez Jácome pretende emitir esa providencia á alcaldía, ella envía ao equipo redactor daquela Sonia Ogando, concelleira de Urbanismo. A concelleira de Urbanismo do Partido Popular, según podemos observar tamén no expediente, e xa o dixemos no seu día, manda parar. Manda parar, pide ademais un ditame externo específico sobre a legalidade e a viabilidade das modificacións que Gonzalo Pérez Jácome plantexa, ao que non tivemos acceso hasta o día de onte, e tamén envía a informe estas modificacións e a criterio do equipo redactor do plan que daquelas estaba ao mando do documento. A partir de aí, que pasou? Primeiro, Gonzalo Pérez Jácome, digamos que deixou a un lado o criterio do equipo redactor do plan, que é o mesmo, como sabedes, que redactou o plan inicial que deixamos aprobado provisionalmente en 2013, que tivo tamén fase de exposición pública e máis, era o mesmo equipo redactor que levábamos traballando para o Concello de Ourense, e tamén deixou sin competencias a posteriori a concelleira de Urbanismo, que era contraria á incorporación desas modificacións e que a maiores paralizou o expediente nese momento.
A partir de aí xa nos vimos no ano 2022, o PP deixou de pertencer ao goberno de Gonzalo Pérez Jácome e o equipo redactor entregou o seu traballo daquelas, entregou o traballo polo que fora contratado, un documento de aprobación provisional no que se incorporaban digamos que o que había anteriormente de Cudeiro e, ademais, o que mandaba Gonzalo Pérez Jácome, e isto sometíase lóxicamente, a informe dos técnicos municipais. En ano e medio non houbo ningún tipo de movimento ao respecto. Estivo totalmente paralizado. Nós, como sabedes, pedimos permanentemente saber en que situación estaba o plan, que había maiores de todo iso, porque, lóxicamente, no momento en que o propio Partido Popular buscaba asesoramento externo para saber si todo o que plantexaba incluir, os caprichos que pretendía incluir o alcalde, alteraban ese documento de maneira sustancial ou non, e si eran legais e, ademais, podían ter repercusións económicas para as arcas municipais, lóxicamente estábamos sobre alerta do que podía pasar no futuro. Ben, ano e medio sin novidades, ano e medio sin unha comisión de seguimento para saber en que estado estaba, que habían informados técnicos, sin acceso a ningún tipo de documentación, un modus operandi coñecido por todos neste goberno, en materia urbanística máis todavía, falta de transparencia, escurantismo, o que agora engadimos, chegados a este mandato, que nos enteramos a través de outros medios, pois que se remite un documento completo á Xunta de Galicia para o seu informe co fin de ser aprobado provisionalmente, sen ningún tipo de consenso político, sen ningún tipo de acceso a esa información por parte daqueles que nos entendemos que teríamos que refrendar ese documento no pleno. Durante este último mes, desde finais de outubro que se remitiu o plan, insistimos en que queríamos ter acceso á documentación, en que queríamos saber como se remitiu ese documento á Xunta de Galicia, evidentemente. Por fin, nós tivemos acceso no día de onte, e hoxe, se non me equivoco, terán acceso o Bloque Nacionalista Galego tamén e o Partido Popular, e nós hoxe estamos que agora vos direi máis ou menos cales son as liñas clave, tivemos acceso ao documento, non temos aínda acceso a toda a documentación, porque aínda non a teñen que remitir, pero sí temos unhas ideas claves en todo isto. Para nós estamos ante o terceiro cambiazo de plan de urbanismo en Ourense nos últimos 25 anos. Primeiro foi o plan de 2003 de Cabezas, despois foi o plan de Cudeiro e agora estamos ante o plan de Jácome, outro novo cambiazo para a cidade. E tamén podemos decir que o novo pexón que o alcalde de Ourense, este goberno municipal, remitiu á Xunta, pode converterse no déjà vu do plan de 2003 de Manuel Cabezas, porque está repleto dun remix dos caprichos que responden non ao interese público, senón a outro tipo de intereses de Cudeiro e de Gonzalo Pérez Jácome. Entrando dentro do documento definitivo, que tivemos acceso onte, nós creemos que hai 3 informes que son clave en todo isto. O informe do xefe do Servizo de Planeamento, o informe do asesor xurídico municipal e o informe do interventor municipal. E hai varios temas que son tamén fundamentais de cara á tramitación deste expediente. Un é o órgano competente para a súa aprobación. Outro tamén é o tema de saber realmente ter un garante de viabilidade económica de que este documento urbanístico se poda levar adiante. E logo é a disquencia que nos direi o noso posicionamento da existencia ou non de modificacións sustanciais neste plan. Ben, o informe do xefe de Servizo de Planeamento o que di é claramente que, para no seu criterio, a competencia para aprobar este plan unha vez a Xunta de Galicia pois agora mesmo faga certos requerimentos, que só é facer requerimentos máis de forma que de fondo se complete ese expediente, a competencia para aprobalo é
única e exclusivamente do alcalde de Ourense. Despois, tamén di que non existen modificacións sustanciais incorporadas a ese documento definitivo e que non se alteran aspectos troncais do plan. E tamén dice que o Concello de Ourense non vai ter que asumir indemnizacións derivadas dese novo documento. E tamén deixa de manifesto que o único informe vinculante para sacar adiante este plan é o seu. Lóxicamente, este informe é favorable a todo ese compendio de modificacións anteriores e novas, non? Sen embargo, o informe da asesoría xurídica é un informe que redactou o antigo asesor xurídico municipal, que xa non está, e que consta de 2 follas, que ven a decir o mesmo. A competencia do alcalde, non hai modificacións sustanciais e dedica un apartado especial a xustificar e a tamén refrendar que non haberá que asumir indemnizacións por parte do Concello no caso das dúas modificacións relativas ás Torres do Miño. Ese apartado especial consta no informe do asesor xurídico. É dicir, refrenda o informe do xefe de servizo de planeamento. A posteriori, estes 2 informes veu o informe da intervención municipal. Un informe totalmente desfavorable e que plantexa outras cuestións. Primeiro, que a competencia para a aprobación provisional do plan é do Pleno da Corporación Municipal. Tamén deixa de manifesto que no caso hipotético, polo que se advirte nos informes previos, de que houbera unha aprobación unilateral por parte da alcaldía, sería un vicio validante do acordo adoptado. Con isto quero decir que o que aprobe o alcalde sería nulo de pleno dereito. E o que é peor, non se podería convalidar. O pexón volvería á casilla de salida. Todo feito non valería absolutamente para nada. Tamén dice que si existen modificacións sustanciais no plan, que alteran aspectos como a clasificación do solo, a calificación do solo e tamén a delimitación dos polígonos e que teñen moita trascendencia xa non só a nivel urbanístico, senón tamén a nivel económico. E califica este novo documento completo como un documento refundido. É o que dicíamos antes, un remix do que había incorporado Cudeiro con un remix do que incorpora Jaco. Ben, tamén dio o interventor municipal que o procedemento xeral levado a cabo para a aprobación da revisión e adaptación do novo plan xeral contén vicios no procedimento. Vicios no procedimento que poden levar a consecuencias xurídicas indesexables, literalmente, e que exixe maiores cautelas por parte da administración local. E remata un pouco na clave económica, que é o informe da intervención municipal, dicindo que este documento non ten viabilidade económica, que o estudo económico financiero, que se presenta como anexo e como memoria ao plan, que non é funcional e que non especifica os gastos que vai ter que soportar o Concello se este planeamento entra en vigor. É dicir, que non se contemplan as posibles indemnizacións que pode haber a consecuencia da aprobación deste plan. O cal xa pervirte bastante o sentido da sostibilidade orzamentaria. A memoria, precisamente, desa sostibilidade non é siquera un documento técnico dentro do plan. É dicir, que o aspecto económico do plan é unha auténtica chapuza, que non vale absolutamente para nada e que non ten datos reais sobre o impacto económico do plan de urbanismo no Concello de Ourense. Polo tanto, que se van a tomar decisións no día de mañá en materia urbanística, o estudo económico que se presenta co plan de urbanismo, co novo plan de urbanismo, non vale para nada. Non vale para absolutamente nada, o cal é moi grave. E logo encontramos no expediente un informe que nin sequera está foliado, que eu citaba anteriormente, que é o
o solicitado pola anterior concelleira do Partido Popular sobre a legalidade das modificacións que incorporou Gonzalo Pérez Jácome vía providencia da alcaldía. Un informe externo encargado a inicios do 2022 a Cisneros, que é un catedrático experto na materia, e que di varias cousas en resumo, e que en ningún momento este informe, que si consta no expediente, pero parece como un anexo metido aí porque hai que metelo, non consta ningunha referencia nos informes dos altos funcionarios a este informe. E este informe, solicitado polo Partido Popular, di que a competencia para a aprobación do PSON non é do alcalde, que en todo caso sería, que é unha interpretación posible, da Xunta de Goberno local, que ten que haber, en calquera caso, unha segunda exposición pública do plan, que tampouco se cita expresamente en ningún dos informes anteriores, a sabendas que todos os grupos municipais estamos a favor de que haxe unha segunda exposición pública para garantir a seguridade xurídica do novo plan de urbanismo e máis despois do que pasou. Tamén di, no caso concreto das Torres do Miño, que non existe motivación suficiente para a reducción da edificabilidade e que poderíase incurrir nesta serie de modificacións en desviación de poder e tamén infracción de lei. E remata dicindo que nestas modificacións en concreto sí que existe dereito a indemnizar a empresa que leva as dúas modificacións dos polígonos das Torres do Miño, que teñen dereitos adquiridos e que o Concello está obrigado a indemnizalos. Ben, todo isto é o que atopamos no expediente, ademais de que consta ao final do expediente, sabedes que cando hai tes que aprobar un plan de urbanismo, tes que pedir informes a outras administracións. Porque, por suposto, hai obras neste Concello do Ministerio de Fomento, hai obras da Confederación Hidrográfica, hai obras da Xunta de Galicia, non só obras de estradas, de novos equipamentos públicos, etcétera, etcétera, que si afectan o futuro desenvolvemento do plan. Ben, pois hai unha certificación dentro do expediente que di que non hai novos informes sectoriais de ningunha administración a excepción dos que se solicitaron no ano 2013-2014. É dicir, que durante estes 10 anos non temos actualizados os informes sectoriais que si afectan directamente a ese novo planeamento por parte do Goberno municipal. E incorpóranse unha certificación dicindo que hai uns de fai 10 anos. Unha circunstancia que tamén apela o interventor. Non se pode tirar pa diante cun documento que en moitos aspectos está desactualizado cando non podemos obviar que o último documento que había, que estaba aprobado inicialmente, ten 11 anos. O sea, a verdade é que o expediente nese sentido é deficitario. E ben, a nosa conclusión ante todo isto, pois creo que a dixen ao principio, e dicíamola fai 2 anos. Nos cremos que a aprobación do plan de urbanismo é fundamental para esta cidade, pero desgraciadamente cremos que pode pasar o que pasou no 2003, que pode ser un déjà vu isto que pase agora, que o alcalde pode asumir pola súa conta e risco a aprobar este plan ou este documento cheo de eivas e que si recolle algo, os caprichos de Cudeiro e os seus caprichos persoais, que é unha operación de alto risco, que consideramos que tamén se debería ter en conta, que sí que afecta o aspecto económico, as últimas sentenzas que ten habido en materia urbanística e que recentemente coñecemos no caso das Torres do Miño, que refrendan esos dereitos adquiridos na licencia incluída no seu día no plan do 2003 e tamén no caso de Plaza de San Antonio, que nos, en principio, vemos que todo sigue igual, tal e como figura nas alegacións que fixo Cudeiro no seu día fai 5 anos.
a pesar de que hai novas sentenzas ao respecto. E así, numerosas situacións. É dicir, nos creemos que é un acto de osadía tremendo, que para nós o Plan Xeral, e xa o dixemos moitas veces, ten que ser un documento que parta do consenso político, que ten que ser un plan rigoroso, que temos que encaixar no plan situacións urbanísticas herdadas, sí, pero temos que planificar tamén os danos que poden repercutir ás arcas públicas, as decisións caprichosas que calquer concelleiro ou alcalde pode ter ao respecto. O urbanismo en Ourense sabemos que é un mundo en sí e que se cometeron moitos erros históricos. Por eso estamos cun plan do 86 e por eso estamos sempre nun callejón sin salida neste aspecto. E creemos que hai que poñer orden. Por iso, xa onte, solicitamos na Xunta de Área de Urbanismo e solicitaremos hoxe públicamente a convocatoria de urxencia desa comisión de seguimento para ver toda esta información que vos estou citando, pero que aún non temos, digamos que en papel, vela conxuntamente con todos os grupos políticos, co propio goberno municipal, e poñernos á súa disposición porque creemos que este documento, tal cual está, non debería salir adiante, porque estamos na mesma situación de sempre. Non hai consenso, non hai planificación, non hai un estudio económico que garanta o futuro para este concello, nin en materia urbanística, nin en orzamentaria. E parécenos unha imprudencia de libro. E creo que sería un pouco o resumen de todo. Para nós é perigosísimo o que está pasando. Agora que temos acceso a esta documentación, evidentemente temos unha composición de lugar de todo isto. Non é nada novo para nós. Nós no 2003 advertimos de moitas cousas das que hoxe temos que volver a advertir, parece mentira, despois do vía crucis que pasou esta cidade en materia urbanística durante as últimas décadas, e estamos na mesma situación. O Grupo Municipal Socialista estudiará este documento de maneira rigurosa, evidentemente, en materia xurídica, en materia de garantizar a seguridade xurídica deste documento, é condición sine qua non, aínda que queira sacar adiante unilateralmente o documento ao alcalde, que exista consenso político, e de non ser así, e se se toman medidas unilaterais, nós tamén tomaremos medidas contundentes, porque non nos podemos xogar outra vez o futuro da cidade por intereses que non responden ao interese público e xeral da cidadanía de Ourense. En eso témolo bastante claro. E, bueno, isto sería un pouco a composición de lugar que vos podemos trasladar no día de hoxe e estamos a vosa disposición para todas as preguntas que queríades facer. Entendo que se a Xunta valida, sería complicado cambiar. Como? Se a Xunta valida o plan, sería complicado cambiar. Eu o que podo decir, pola ocasión anterior, cando foi remitido, se vos acordades, no 2019, o plan coas modificacións de Cudeiro incorporadas que aprobara Jesús Vázquez tamén pola porta de atrás en Xunta de Goberno local, o que se limita a facer a Xunta de Galicia, hasta onde eu percibo, é entrar nas cuestións de forma, non de fondo, porque realmente en materia de territorio si ten unha serie de competencias que ten que cumplir un plan de urbanismo. Pero se supón, ou se presupón, que un goberno municipal ou unha corporación municipal o que ten que velar é por facer un documento adaptado ao seu territorio á súa realidade. Que quero decir con isto? Que eu creo que a Xunta de Galicia, agora que ten o documento e que o analizará debidamente, seguramente, non o sei, se centrará máis en cuestións de forma que de fondo. E deixará un pouco a merced do goberno municipal a continuación do procedemento. Eso é o que eu considero polo que vin anteriormente, que consta no expediente. Porque non deixa de ser unha decisión política dun ámbito en concreto. Los cambios que dixetes ao principio, o sea, están todos recollidos, bueno, non sei por onde alfabeto. Claro, en principio nos o que se lle pediu
Xa digo, a oficina de planeamento desapareceu, o equipo redactor, en canto entregou o traballo. Co cal, o último que se incorporou, que eran as modificacións de Jácome, expresou a súa disconformidade. Eles entregaron o traballo, nós, no noso caso, estamos pendientes aínda de que se nos entregue esa documentación digital con todo pormenorizado, porque estamos así. Eso hasta ter esa documentación en formato digital non o podemos confirmar con precisión. O que podemos é un pouco interpretar o que consta nos informes técnicos e xurídicos que se centran basicamente nas últimas modificacións que se fixeron vía providencia da alcaldía. Pero que agardamos ter esa documentación o máis pronto posible. Porque xa ten a Xunta desde fai un mes e non a temos os partidos políticos.